Podemos comenzar, sí? Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta habitual cita na que damos conta dos asuntos que o Grupo Popular incorporou definitivamente a orde do día do pleno ordinario que se vai celebrar a vindeira semana. E, en primeiro lugar, pois imos proceder ao debate da proposición de lei da modificación da actual lei do deporte, unha norma que data do ano 2012 e que, ao noso entender, precisa ser actualizada para atender as necesidades da sociedade do noso tempo. Así, en primeiro lugar, a través desta modificación legislativa, se establece a posibilidade de que a Administración galega poida comparecer como acusación popular nos procedementos que se sigan por delitos e actos de violencia perpetrados no ámbito deportivo. Trátase, en definitiva, de garantir a protección da legalidade e do interese social, así como ao propio sistema deportivo galego. A loita contra a lacra da violencia no deporte é unha tarefa común de todos os axentes deportivos e sociais e todos temos que ser contundentes para conseguir un deporte libre de calquera forma de violencia. Esta reforma legislativa inclúe tamén outras dúas modificacións xurídicas. A primeira, dirixida a clarificar o réxime de prescripcións das infraccións e sancións para o que se propón unha remisión ao réxime xeral establecido no artigo 30 da Lei de Réxime Xurídico do Sector Público. E a segunda, establece expresamente a práctica a seguir na concorrencia de procedementos penais e administrativos nun caso de actuación pública na represión da violencia e de condutas contrarias á boa orde deportiva. Por último, non menos importante, esta modificación de lei do deporte impulsa o bo goberno nas organizacións e federacións deportivas que deberán respetar estritamente os principios de democracia interna, transparencia, integridade, solidaridade, igualdade de xénero, apertura, rendición de contas e responsabilidade social, porque consideramos esencial que as federacións deportivas eleven o nivel de exixencia das súas normas de bo goberno con principios que garantan unha xestión irreprochable dos seus recursos financeiros, que garantan os controis para previr os conflitos de interese ou a duración limitada dos cargos electos. Unha vez superado o debate desa proposición de lei, o Pleno continuará coa comparecencia do Conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional para informar dos pormenores do inicio do curso escolar. Un curso escolar que se caracteriza principalmente polo incremento do número de profesores a pesar do descenso do número de alumnos, co obxectivo de que Galicia siga como unha das comunidades autónomas de España cunha das ratios máis baixas tanto de alumnos por profesor como de alumnos por aula. Pasando ao apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai centrar o seu interese en dúas cuestións de máxima actualidade. A primeira delas é o reparto autoritario decidido polo Goberno de España de máis de 4.000 menores non acompañados polas distintas comunidades autónomas españolas, coas excepcións xa coñecidas de Cataluña e o País Vasco en atención aos intereses do sanchismo, dos que deses 4.317 virán, polo que sabemos polo agora, para Galicia. Galicia e os galegos somos terra solidaria e acolladora e, por suposto, estamos dispostos a acoller na medida das nosas posibilidades a estes menores. Pero o que consideramos intolerable é que este reparto se faga con ausencia total de planificación e de coordinación nunha mostra máis da improvisación que caracteriza o goberno de Pedro Sánchez. A inminente chegada destes menores a Galicia, que de feito xa se está producindo sen que se trasladase ningunha comunicación ao goberno galego, pois obrigou a Xunta a buscar solucións de urxencia para ofrecer esas mellores condicións de acollida de atencións, poñendo en marcha centros específicos como o habilitado en Monforte, no que se vai adecuar o inmoble dunha entidade social actualmente sen uso para acoller a 80 menores. En este sentido, ides permitir unha pequena reflexión porque resulta sorprendente que o alcalde socialista de Monforte pida agora explicacións á Xunta de Galicia polo traslado destes menores a este concello, cando foi o seu propio goberno, o do señor Sánchez, que obrigou a Xunta a buscar solucións de emerxencia e rachar, por certo, co seu modelo de protección da infancia baseado na integración e convivencia en pequenos fogares para atender a estes menores inmigrantes que están, como decía antes, chegan sen unha comunicación previa, sen diálogos, sen planificación, en fin, sen cuestións básicas que deberían guiar estas accións de carácter social e humanitaria. Diante desta situación, a proposición non de lei que imos defender en pleno solicita ao Goberno Central que abandone a súa política de imposición sobre o reparto de menores
que abandone ese reparto inxusto e arbitrario que só beneficia e que só busca beneficiar a seus aliados parlamentarios de Cataluña e País Vasco. Ao tempo que tamén lle pedimos algo que nos parece moi razonable, que este envío, que esta chegada dos menores non acompañados, pois veña acompañado do financiamento necesario para atender como se merece a eses rapaces e rapazas, e que non recalla exclusivamente nas comunidades autónomas todo o gasto que suporá a prestación de atencións educativas, sanitarias e sociais que precisan e que van recibir eses menores, e van recibir polo compromiso que sí teñen os gobernos autonómicos, alo menos o da Xunta de Galicia. A segunda das proposicións non de lei que defenderá o Grupo Popular no Pleno está relacionada coa preocupante situación que están a vivir os aeroportos galegos, sobre todo os de Santiago e Vigo, logo da decisión adoptada pola aerolínea Ryanair de reducir dun xeito moi importante as súas operacións en Galicia. Nos parece necesario que o Goberno central se poña a traballar dunha vez e que elabore unha planificación eficiente das rutas entre os aeroportos galegos que asegure a súa competitividade e a súa viabilidade. Máxime tras a entrada en funcionamento do AVE e da competencia que isto supón para o traslado de viaxeiros, sobre todo ata a capital de España. En concreto, pedimos que o Goberno de España convoque con urxencia o Comité de Coordinación Aeroportuaria para analizar a repercusión da decisión de Ryanair de reducir a súa actividade en Galicia e para buscar solucións ao prexuízo que esta situación indudablemente vai causar aos galegos. E ao mesmo tempo, pedimos que elabore un plan estratégico dos aeroportos galegos co objetivo de asegurar a súa operatividade, a súa viabilidade económica e unha oferta de servicios axeitadas ás necesidades de mobilidade dos usuarios galegos e que se achegan a Galicia. Por último, e non nos parece menos importante, porque consideramos que é a principal causa da marcha de Ryanair dos nosos aeroportos, pedimos ao Goberno do señor Sánchez que revise as taxas aeroportuarias aplicadas por AENA co fin de favorecer a competitividade dos aeroportos galegos. Dentro do apartado de preguntas ao Goberno, o Grupo Popular vai se interesar por dúas cuestións. A primeira, sobre a información que trasladou o Goberno Central á Xunta de Galicia en relación co preto de 60 proxectos que presentou no mes de maio ao Plan Social polo Clima, que suporían un investimento próximo aos 2.000 millóns de euros. A través da segunda pregunta, queremos saber como se atopa a construción do novo centro de saúde para o barrio do Sagrado Corazón de Lugo, unha obra incluída no Plan de Infraestructuras Sanitarias de Atención Primaria impulsado pola Xunta de Galicia. E, en terceiro lugar, preguntaremos ao Goberno galego pola súa valoración ante o caso ferroviario ocasionado pola vaga de lumes que sufrimos en Galicia este verán, un caso que afectou a máis de 30.000 viaxeiros que foron abandonados a súa sorte nas estacións pola interrupción do servicio, pola falta de información e sen que se lles proporcionase unha alternativa axeitada para poder realizar os seus desplazamentos, os que tiñan previstos, en fin, todos pudemos comprobar, creo que de primeira man a través dos medios de comunicación, o caos, o que supuxo ese caos para o normal dos cidadáns que se viu atrapado sin salida e alternativa nunha situación que compete exclusivamente ao Ministerio. E pola miña parte, máis nada, póñome a vosa disposición por si hai algunha cuestión ou algunha aclaración sobre estas cuestións ou sobre calquera outra pregunta que queirades formular. Bueno, imos a analizar dúas solicitudes, a dos non sei de que maneira se vai articular, por certo, pero imos a analizar esas dúas solicitudes con todo interés e con certa sorpresa, non? Porque, claro, eu, na miña infancia, que xuventude que era aficionado ás novelas de misterio, primeiro se facía investigación e despois se chegaban ás conclusións, non? Eu levo varias semanas vendo a líder do BNG pedindo distintas dimisións porque ten moi claro que o aconteceu e debe ser un dos primeiros casos da historia na que primeiro se dictamina a sentencia e agora se nos pide que celebremos o xuizo. É unha cuestión certamente curiosa, pero
En fin, escoitaremos con atención os motivos que xustifiquen esta atitude por parte do BNG. E por parte do PSOE un pouco do mesmo, porque resulta sorprendente que se nos pida analizar o grado de cumplimento dunha comisión que xa se fixo público por parte do propio Grupo Socialista. Nos, creo que o dixe no anterior pleno e o reiterarei neste se teño a oportunidade. Se alguén ten algunha proposta constructiva que vaya a revertir en mellorar a xestión forestal e a prevención de lumes no noso país, nos vai a topar coa man tendida. Xo que se pretende é seguir afondando nesta estrategia de ruido, de confrontación, de crispación e de absoluta falta de rigor na análise das causas e da xestión que se fixe dos mismos, pois, desgraciadamente, será prácticamente imposible que atopemos algún punto de encontro. Eu volvo a repetir, se o que hai é un interés certo en buscar propostas de mellora, o PP vai estar aberto, estudiaremos cales son as fórmulas máis axeitadas para esa cuestión. Ata ahora o que escoitamos... Non o descarto, volvo a repetir, pero creo que para que se den certas cuestións ten que existir un clima previo que neste momento non se dá. Eu volvo a repetir, o único que escoito son descalificacións, peticións de dimisións francamente rocambolescas e despois de, en fin, todas estas cuestións se nos pide, despois de intentar o linchamento público, ver se celebramos un xicio para justificalo. Non parece demasiado razonable, nin parece que ese sexa o mellor clima para abordar de maneira positiva e intentando aportar solucións realistas, pois que se desenvolva ningún tipo de dinámica parlamentaria. Ahora, si mudan esas fórmulas que nos atopamos hasta ahora, se sustitúen por outras máis constructivas, volvo a repetir, eu creo que xa en varias ocasións puxemos en valor unha comisión que celebramos, efectivamente, no 2017, que creo que nos atopamos con outro clima, teño que decir que con outro Partido Socialista, en aquel momento creo que resultou de enorme utilidade. De feito, eu sigo dicindo e defendendo que moitas das propostas que están ali están, a inmensa maioría, na liña axeitada. Se se quere profundizar nesa liña, podemos atopar puntos de escontro. Se o que nos atopamos é o non polo non, é simplemente a utilización política destes lumes, pois vai ser moi difícil que academos calquera tipo de acordo. Eu creo que o Partido Popular, a través do seu presidente, deixou onte mesmo moi clara cal é a súa postura sobre isto. E volvo a repetir, a ONU non lle corresponde aos tribunais internacionais determinar, digamos, a descripción xurídica dun acto que lamentamos absolutamente todos, sin ningún tipo de paliativo. A partir de aí, e afortunadamente para todos, eu creo que deberíamos colexir que as persoas que condenan o que está pasando en Palestina, os galegos que condenan o que está pasando sin ningún tipo de paliativo o que está acontecendo en Palestina, afortunadamente son moitos máis que os que militan no BNG, que os que militan en calquera forza ou que os que se dedican a reventar determinadas probas deportivas. Nos podemos diferir absolutamente na maneira de expresar a condena a unha situación e iso non implica que non condenemos explícitamente esa situación con toda a contundencia. A partir de aí, eu creo que un goberno serio que ten que facer é analizar que son as fórmulas legais que lle permiten incidir dunha maneira máis positiva en intentar revertir esa situación. E creo que non se está facendo. A mí me chama moito a atención que se poña o acento en determinadas manifestacións deportivas ou impedir determinados festivais e, por exemplo, segamos en asumir as responsabilidades políticas por parte dun ministro que, incumplindo os compromisos do propio goberno, estaba comprando armas a Israel. E non vexo que ninguén se manifeste por isto, nin vexo que se lle vayan a facer protestas ao goberno. Curiosamente, se carga as tintas sobre un grupo de ciclistas ou sobre un festival internacional de música. Me parece que hai pouca coherencia nisto e, polo tanto, o que ten que facer o goberno é utilizar as ferramentas que sí ten o seu alcance para presionar no sentido que queremos todos, que é que finalice canto antes o que onte mesmo o presidente da Xunta de Galicia creo que definiu, creo que foi, se non recordo mal a expresión, como unha salvajada.
pois eu súmome, me parece que define moi ben o que está pasando aí. E a partir de aí, a utilización espuria de determinadas cuestións me parece francamente lamentable. Entre outras, unha proposta da que se falou aquí no último pleno, que se nos fixo a última mañán, a última hora da mañán do último día do pleno, algo que é absolutamente inhabitual, e que non se trasladou nin ao principio do pleno nin na xunta de portavoces anterior como suele ser habitual, e que buscaba basicamente xustificar as actitudes violentas que se tiñan producido o día anterior nun final de etapa dunha proba deportiva. Para xustificar ese tipo de cousas o BNG non vai contar co Partido Popular. Para solidarizarnos e buscar solucións e prestar o noso apoio para o fin da situación que se está dando en Gaza, para iso non necesitamos tampouco que non lo recorde o BNG, le vamos facendo moitos meses. Pois non o sei. É que eu quero dicir, creo que non se pode simplificar con estas cousas. É máis, creo que non se deben simplificar con estas cousas. A mí me parece increíble que na proposta que se nos trouxo por parte do BNG non houbera ninguna moción, non houbera ninguna mención, por exemplo, de solidaridade co único cidadán español que fora asesinado o día anterior nun atentado. Me parece que unha cousa non borra a outra. Da mesma maneira que volvo a repetir, claro que ten que cesar o uso da fame como elemento de guerra, claro que ten que haber un alto fogo inmediato, claro que se teñen que abrir corredores humanitarios de inmediato, claro que se ten que facilitar incondicionadamente a entrada humanitaria de axuda en Gaza. Niso estamos todos de acordo. En que se vaya ao final dunha proba ciclista a insultar a rapaces que estaban ali, dicíndose, como escoitei, isto non mo contaron, escoiteo, que a ver se algún día tiñan que ir á guerra e os mataran, entonces saberían o que isto, me parece que é unha barbaridade. Volvo a repetir, eu non apoio o boicot a ningunha proba ciclista que cumple con todos os requisitos legais. En cambio, si apoio ferventemente o fin da violencia en Gaza, o fin desa salvaxada da que falaba o presidente da Xunta e que se atenda como corresponde a vítimas civís que están sufrindo unha situación da que non son culpables. A nosa postura creo que coñecida, está explicitada no pleno en distintas resolucións. Nos o que pedimos é que se abogue canto antes por o estudio desa rescate inmediato para cumplir coa promesa que nos fixo o Partido Socialista dunha P9 gratuita e, ademais, reclamamos que esa AP9 gratuita se ceda a súa xestión á Xunta de Galicia porque entendemos que a cercanía melloraría moito a xestión dese vial que é fundamental para a comunicación e a vertebración do noso territorio. A partir de aí, o que escoitamos son excusas. Nos trasladamos un informe realizado dende a Xunta de Galicia na que se recomendaba ese rescate porque o que queda de explotación o que hai que pagar de unha maneira ou doutra, creemos que fai viable ese rescate canto antes. Se o Goberno ou calquera outro grupo ten unha solución máis rápida e eficaz, nós tampouco a vamos a descartar. Pero ata ahora o que escoitamos son excusas. Excusas, a realidade que se nos prometeu casi con carácter inmediato unha P9 galega gratuita e por ahora non é nin galega nin gratuita. Algúnha outra cuestión? Non? Pois moitísimas gracias e nos vemos, creo que o próximo venres, non?